A ver, si eu convídovos a abrir as cámaras, xa sei que dá un pouco así de é máis cómodo estar coa cámara apagada, pero nós queremos as que xa asistirechedes a outros encontros xa sabedes, queremos que estes encontros sexan o máis dinámicos posibles, non queremos que sea soltar, entre comillas, o rollo e sen máis, senón que vos participedes e entre todos nos enriquezamos destas actividades. Entonces, bueno, vervos as caras sempre moi alentador. En todo caso, se non queredes, evidentemente, estamos no vosso dereito, un pouco o que vos explicaba a Fe, no momento que queirades falar, abrides micros e contades, Fe vai a estar atenta ao chat para decirnos as preguntas que podades escribir por aí, se vos apetecen, ou as intervencións ou as opinións. Para os que nunca usachedes Zoom, na parte de arriba da pantalla tedes unha vista del hablante que dice, na que podedes cambiar a pantalla para distintas visións. Na parte de abaixo tedes a cámara de encender e apagar, ao silenciar, e no medio tedes o chat, no que podedes escribir. Bueno, sen máis a comezo. Costoume bastante orientar a charla de hoxe porque eh, é un tema que a min, por unha parte, me apasiona moito, pero por outra parte tampouco son unha grande experta, estoume iniciando en todo o que é o coñecemento da Gestalt, afortunadamente nos acompaña Coa, que sabe moito máis que a min, costábame un pouco concretar, porque había moitísimas cousas que me gustaría decirvos, pero tampouco quería eu estar aquí como media hora falando do tema, non? Entón, quisiera tamén decirvos que esta charla nos enfocamos dentro da parte de autocoidado, dentro de das dúas sesións que levamos, sempre intentamos meter unha sesión de autocoidado para as traballadoras sociais, consideramos que é unha parte moi importante na nosa profesión e queremos ir dándolle un pequeno oco tanto ao autocoidado como á supervisión, creemos que a través destas charlas pues, é unha forma bastante interesante. A pesar de que a Gesta logo nos explicará a Cova, ten moitas aplicacións prácticas no traballo social, eu penso que ao mesmo tempo tamén está moi relacionada co tema do autocoidado porque o traballo Gesta comeza desde un mesmo e logo avanza cara aos demais, non? Non hai posible separación, non é posible empaparte dos coñecementos se non fas a consciencia de ti mesmo. E eu penso que na nosa profesión, polo contacto que eu teño coas miñas compañeras a nivel persoal, me dá a sensación de que moitas veces nos temos que ter contacto con realidades que as persoas do noso contorno moitas veces non teñen relación, con persoas que teñen unhas problemáticas moi concretas e moi complicadas, e sin querer a mí me dá a sensación de que vamos constriñindo, vamos entumecendo todo iso que nos levamos na práctica diaria, se vai cada vez facendo aí como un no, e a veces sin querer, sin darnos conta, nos colocamos nunha postura como máis hostil, como máis defensiva, non? Como máis tensa, como que traballamos sempre para onte, non? Entón, eu penso que a Gesta, ademais de ter utilidade no trato de persoa a persoa, tamén nos sirve para parar, para tomar conciencia do que somos, de todos os sentimentos que temos nese momento, e é moi liberador. A min a sensación que máis me produce é a liberación e a paz e conseguir entrar nun estado de maior comprensión sobre mí mesma e sobre todo o mundo que me rodea. Esta na parte individual. Na outra parte, na parte do coñecemento máis amplio, pues, nos acompaña hoxe Covadonga Rodríguez, que é traballadora social,
e que nos vai a explicar moitas máis cosas da que eu vos expliquei e moito mellor, probablemente. Ela estuvo vinculada sempre á saúde mental dende que rematou a carreira, estuvo no Hospital de Conxo e agora leva xa bastantes anos traballando na Creva, nos últimos anos con funcións máis de coordinación. Ademais, ten formación en Gestalt xa no 2015, entonces, pois, vai nos explicar un pouco a aplicabilidade da Gestalt no traballo social, con familias, coa intervención social. Nada, doulle paso, agradezolle moitísimo que este hoxe aquí con nós, nada, doulle paso. Gracias. Bueno, antes que nada, eu tiña un guión formado, se lle expliquei a Fe, porque tendo a divagar, entonces para centrarme un pouco. Entonces eu creo que o primeiro punto para falar sería falar de onde ven a Gestalt, non? A Gestalt é un tipo de terapia humanista que bebe do psicoanálisis. Phil Peirce, que é o promotor da terapia Gestalt, foi discípulo de Freud, bebe do psicodrama, que tamén estudiáramos, eu recordo que o psicodrama tamén o estudiáramos bastante na escola, bebe do budismo, entonces é como un tipo de terapia humanista que bebe de diferentes fontes. O significado de Gestalt eu tiña entendido, porque cando fixen a formación buscar o significado é camiño. Entonces, eu creo que a Gestalt é un camiño de autocoñecemento. Entonces, que aplicabilidade ten o autocoñecemento no traballo social? A ver, a min pareceme fundamental. Hai unha parte personal que se ve moi tocada cando faz unha formación en Gestalt, porque o que che enseña ou que aprendes na vivencia da formación é verte como diante dun espello, non? Entonces, nós normalmente actuamos, traballamos e vivimos, pero cando temos un espello diante que nos señala en que partes nos estamos indo para un lado ou que partes nos estamos indo para outro, pois como que acabas centrando un pouquiño máis hacia onde queres ir e como queres ir. Entonces, como primeiro paso, a Gestalt como coñecemento dun mismo. Hai moita xente que fai a formación en Gestalt por crecimento personal. Eu coincidín na formación con moitos profes, con moitos psicólogos e especialmente con persoas que traballan en atención directa. Entonces, eu como traballadora social de atención directa a persoas con enfermedade mental, traballo con persoas que teñen un nivel de precariedade non me gusta decirlo, porque parece que yo estou botando a eles, pero son persoas que están moi dañadas, que a causa da enfermedade mental teñen un daño físico que nunca se señala. O tema físico nas persoas con enfermedade mental queda moi en segundo plano. Teñen un daño emocional, porque están moi tocadas emocionalmente, porque é un sufrimento moi grande e hai moita dificultade moitas veces para entender a enfermedade mental, porque non é algo que se vexa. Eu non estou véndome na pantalla, non sei se pasou algo. Perdón. E non escoito. Non, se te ve moi ben. Vale, ahora... Non, estaba vendo a Ana, perdón, é que deixo de ver. Perdón, nada, estaba falando de que estamos traballando con persoas que son moi vulnerables, que están en unha situación de personal, sobre todo as que chegan a nós, que chegan ao mellor despois de moitos anos de enfermedade. O máximo problema que temos moitas veces en saúde mental é que cando se inicia a enfermedade, as persoas que rodean a persona e a propia persona non teñen conciencia de enfermedade. Entonces, de aí, hasta que pasan un dispositivo de saúde mental, pasan moitos anos. E ese tempo é un tempo moi perdido. Entonces, chegan a nós pois moi dañadas. Entonces, como traballamos nós con esas persoas? En que medida somos capaces, por exemplo, unha cousa que falábamos moitas veces na escola é hai que escuchar al usuario e hai que seguir o ritmo del paciente. Realmente somos capaces de facer unha escoita activa sin presuicios, sin expectativas,
sin pensar teño que acabar porque teño que resolver un trámite de dependencia. Que capacidade de escoita activa real temos? Porque está claro que temos que ter escoita. Fai pouco fixemos un curso de trastornos de personalidade e o docente decíanos hai que escoitar sin presuicios. E digo, vale, eu intento escoitar sin presuicios, pero para escoitar sin presuicios primeiro teño que ter conciencia de que os teño. E a maioría das veces non temos conciencia de que temos presuicios, de que temos ira, de que temos impaciencia, de que temos cantidad de cousas. Entonces, a que me levou a min a Gestalt? A recoñecer os meus mecanismos de defensa, mecanismos de defensa ou mecanismos neuróticos que me impiden verme a min mesma e cando me impiden verme a min, impídenme ver outro. Hai un autor de Gestalt que para min é o primeiro que leín, ademais é así unha persona que traballou con persoas con enfermidade mental, que se chama Guillermo Borja, collín unha cita para decirvos, para que vos fagades unha idea, e para que vos fagades unha idea de un teórico, entre comillas, da Gestalt, non? O que se recoñece a sí mismo pode recoñecer os demais. Entonces, non podo recoñecer a outro se antes non me teño reconocido a eu. Non sei se me seguides ou me estou poñendo en un plano... Seguidesme? Sí. Sí? Vale. Eso por outra parte. Despois, outra persona que a mí tamén me chamou moita atención, é unha escritora que eu leo moito, porque cando me obsesiono con algo chego a ser moi obsesiva. Shiri Hasbeth decía nunha entrevista que empezou a facer psicoanálisis aos 50 anos porque antes non se consideraba suficientemente neurótica. Entonces, empezas a conocerte a ti mismo, pero primeiro tens que ter conciencia de que te queres conocer, porque pasamos a vida pensando, sí, yo me conozco a mí mismo, eu sei perfectamente que tipo de persona son. E moitas veces non é verdad, non somos o que creemos que somos. Entonces, traballar en grupo, traballar contigo mesmo, traballar con outras persoas que te señalan, que che din, que contrastan, axúdache a ver cousas de ti mismo, non só falo de partes neuróticas, tamén as partes sanas de ti mismo tamén a ves a través dos demais. O que pasa que nos vamos un pouco, e sobre todo nós como traballadoras sociais, como temos moitísimo papeleo, moitísimo ajetreo, moitísima atención burocrática que nos rouba moito tempo e temos a veces moita dificultad para poder sentarnos e escoitar e traballar directamente cas persoas desde unha empatía real, desde unha conexión real. E esa conexión real non implica que confluyamos con esa persona, que nos vayamos ao seu terreno completamente, e tampouco implica que estemos totalmente desensibilizadas. Eu levo ao redor de 20 anos traballando en saúde mental, e pasei por distintas fases de cara ao traballo. Pois pasei por unha fase na que me parecía, na que había días en que estaba minada totalmente, porque as historias que escoitas diariamente son duras, son situaciones de precariedade económica, son situaciones de aislamiento social, familiar, de soledad. Entonces, pasas por unha época de moitísimo, de que te mina o traballo directamente porque ves situaciones de moita dor, pasas situaciones en que estás completamente desensibilizada. Non sei se vos pasou a vos, pero eu creo que pasei anos que estaba totalmente desensibilizada co traballo, que viña a traballar, marchaba para casa e era como que, non sei, ese contacto real cas persoas era máis que real, era un pouco máis superficial. Entón, que consigo que a Gestalt? Consigo conocerme a min, ver cales son os meus mecanismos que non me acercan ás outras persoas e non vou a decir que estén totalmente superados, pero o grado neurótico que teño eu a hora de traballar e a hora de relacionarme cos outros é menor. Entón, o traballo é un pouquiño máis sano. Son capaz de ver a outra persona que teño diante. E vela quere decir non ver nin o maravillosa que é, nin o penosa que é. Vela no punto intermedio. Seguídesme, explícome, algunha pregunta? Non? Vale. Entonces, eso con respecto ás persoas con enfermidade mental, eu traballo con persoas que teñen o que lle chaman, son persoas con problemas psicóticos.
as persoas con problemas psicóticos hai un momento na súa vida en que teñen unha quiebra ca realidade moi forte. Todos temos ou mellor unha percepción da realidade determinada, a veces máis acertada, a veces menos, pero eles son persoas que realmente tuveron unha ruptura ca realidade, persoas que tuveron delirios, persoas que tuveron alucinacións. Entonces, eu nunca cheguei a traballar directamente técnicas gestálticas nin facer terapia gestal con usuarios, con persoas usuarias, porque a nós, como entidade de atención a persoas con enfermedade mental, o que nos corresponde é acompañar e rehabilitación psicosocial. A terapia correspóndelle realmente aos psicólogos das unidades de saúde mental, que tal como está o sistema sanitario é totalmente inviable. Pero bueno, entonces, eu utilizo o coñecemento da terapia Gestalt e o autocoñecemento para traballar dunha maneira máis real, máis conectada cas persoas e basicamente eso, máis centrada na persona, sin irme moito para un lado totalmente utópico no que podo conseguir moitas cousas e sin irme para o lado fatalista e de ver a persona na súa totalidade. Non vela sola a parte enferma, nin sola a parte maravillosa, vela na súa totalidade e aceptar as parte de sombra que temos todos e a parte de luz que tamén temos todos. Bueno, eso con respecto ás persoas con enfermedade mental. A min valeume para eso, para estar máis próxima a eles, dunha maneira, desde o meu punto de vista, máis sano. Con respecto ás familias son tamén, bueno, as familias das persoas con enfermedade mental tamén están moi, teñen un historial de moita tristeza, de moita soledad, de moita sensación de que vai pasar no futuro co meu fillo, de moita angustia, de que vai pasar mañá, se vai funcionar isto, se non vai funcionar. Hai, nas dinámicas familiares, hai uns mecanismos neuróticos moi potentes, hai a veces unha superprotección brutal, en outras veces hai un abandono xa por queime terrible. Entonces, eu recordo que ao principio eu pasei de ter unha identificación absoluta a veces con algún familiar de persoas con enfermedade mental, porque entendía ese cansancio de coidar sempre a unha persona, entendía esa necesidade de decir, Dios, necesito vivir un pouco máis a miña vida e non estar tan pendiente de outro. Necesito que me coide a mí. Perdón? Sí? No, perdón, non, foi unha interrupción do despacho. Perdón. Vale. Entonces, con respecto ás persoas con as familias, acabas entendendo e acabas, sobre todo a min, que as familias o que me dou a Gestalt, que tamén nos lo enseñaban na escola, é a respetar o ritmo do usuario, a respetarles o ritmo, sobre todo as nais, respetarles o ritmo, pois cando hai un problema de sobreprotección, eu recordo que a min cabreábame moitísimo o tema da sobreprotección. Entonces, cabreábamos dous a par casi, tanto me cabreaba o abandono como me cabreaba a sobreprotección. Entonces, respetar e entender, empezar por entendelo e por empezar por respetalo e intentar entendelo e empezar a falar cas persoas a partir de ese entendimento. Porque moitas veces dicimos, non, é que a sobreprotección é nefasta, que a sobreprotección perxudica tanto a familia como aos usuarios. Efectivamente, pero é que eso non se pode facer por imposición. Non lle podo pedir a unha nai que, aínda que sea máis adecuado, ela deixe de sobreprotexer o seu fillo. O que tenemos que intentar é ver ese por qué hai esa sobreprotección, intentar acompañala nos pequenos movimentos que a ela lle levan a non sobreprotexer tanto a seu fillo. A veces non é posible facer isto. Hai persoas que están en unha situación de enquistamento tan profundo que levan 20 anos con unha dinámica e a veces non é posible. E entender tamén que a veces non é posible facer nada, ao principio, reconozco, a min resultárame moi difícil, digo, pero como que non se pode facer? Pois non, a veces non se pode facer nada. O mellor temos que canalizar os recursos para situacións nas que sí sabemos que podemos modificar algo, a dinámica familiar, pero hai outras situacións que non son modificables. Entonces, bueno, pois hai que aceptalo.
hai que aceptar que hai situacións que non se poden modificar, por máis que nos empeñemos en que se queiran modificar. Non sei se estades de acordo co que estou dicindo, non sei se me seguides. A min gustame moito o feedback, pero ides collendo o tema? Sí? Vale. Vale, entonces, básicamente eso, entender o que me pasa a min para poder entender o que lle pasa aos demais. Por exemplo, eu tiña, despois falarei nos mecanismos de defensa, pero eu sempre pensei que era unha persona que non tiña ira, que era unha persona moi pacífica, moi mediadora e tal. E é verdad que hai unha parte de mediación e de pacifista e de todo isto, pero hai unha parte miña, un punto ciego. O que me enseña a Gestalt son os puntos ciegos que eu teño. A parte de ira que eu tiña negada, inevitablemente salíame no traballo, como me sale en calquer aspecto da vida. E enfadábame moitísimas veces con algún usuario, enfadábame de unha forma contenida, claro, non lle monto un follón a un usuario porque non, porque hasta ese punto podo contenerme, pero eu había cabreos internos moi potentes que logo acaban traducíndose no trato, porque eso é inevitable, o corpo fala, a espontaneidade fala. Había cabreos que eu tiña que non era capaz de contener, sí, perdón, de sanar, porque non os tiña en conciencia. Unha vez que tuve en conciencia de que efectivamente son unha persona que ten ira, que é moi lexítima, pero teño que saber en que momento podo facer uso desa ira e en que momento non o podo facer. E ver de onde ven esa ira, se realmente ven de que o usuario está facendo algo que a mí me molesta, pero por que me molesta a min? Se o usuario ten o seu ritmo. Terei que mirar eu que frustración me está levando a min a esa ira. Entonces, bueno, o que me aporta basicamente a eliminar os puntos ciegos que me impiden utilizar as miñas ferramentas máis sanas de cara a traballar cas persoas. E non, insisto, non falo dunha terapia profunda, falo de unha relación de traballador social-usuario pois que se pode dar nunha asociación que estou con usuarios que levan aquí moitos anos, que conozco todos os pormenores da súa vida, que conozco os pormenores da súa familia, que conozco por onde van e por onde non van, e que me gustaría a veces orientalos hacia un lado, outras veces hacia outro. Entonces, parte de unha visión miña para non ter puntos ciegos, para non ser invasiva, para non ser iracunda, para non desatender, porque hai momentos do meu traballo nos que eu pensaba que era demasiado invasiva. Pois é que eu creo que son demasiado insistente con este usuario porque creo que o mellor para ele é isto, entonces podía ser demasiado invasiva. E despois quizá pasei ao lado contrario. Por non ser invasiva cheguei a ser podía desatender. Hai momentos en que se genera unha dúda moi importante, por exemplo, con os temas da incapacitación. Eso trae moita discusión, hasta que punto nos podemos, hasta que punto a incapacitación é unha protección hacia a persona ou é unha invasión. Entonces, bueno, que non digo que este todo solucionado e que a través de isto quede todo claro, nítido e sepa como actuar en cada momento. O que sí me dá é poñer encima da mesa é pensar no que vou a facer e como vou a facer, no sentido de non actuar automáticamente, porque temos tendencia a automatismos pola nosa naturaleza humana e polo noso traballo. Entonces, a min o que me dá é a posibilidade de pensar e de valorar como estou facendo o traballo e como estou sentindo o traballo. Eso por un lado. Por outro lado, a estructura interna que me aporta a min o coñecemento de min mesma é como que me dá ferramentas, potencia as miñas ferramentas máis sanas, a miña parte máis sana, e axúdame a confrontar mellor as situacións diarias de calamidade, de penurias e
non sei, de situaciones que temos neste momento bueno, nos neste momento estamos vivindo nunha época bastante triste, nos no noso centro nos tiñamos unha media de 40 personas diarias, agora estamos tendo 10. Moitos usuarios reclaman vir ao centro máis veces, non podemos porque non cubrimos as ratios. Entonces, ter como unha estructura interna que te axuda a pasar polas situaciones difíciles sin escaparte, nin fundirte nelas, en saber que estou atravesando un momento difícil con todas as consecuencias que eso trae, pero sin quedarme hundida na miseria como me podía quedar antes, ou sin pasar por encima como dicendo, esto es jauja. Entonces, dame eso, dame unha estructura, como unha estructura interna na que me podo autoapoyar. Dame o autoapoio para decir esta situación. E se non podo facelo eu sola, podo recurrir, podo pedir axuda a determinadas persoas para que me axuden a sobrelevar esta situación. Eu non teño dificultad en pedir axuda, pero hai moitas persoas que sí teñen esa dificultad. Entonces, bueno, un pouco é eso, non? Esas dúas vías, o coñecerme a min mesma para traballar dunha forma máis sana e o darme ao autoapoio e a estructura interna para sobrelevar pois as situacións un pouco máis complicadas que se dan habitualmente aquí e que, bueno, que son duras, jova. Eu, por exemplo, nós agora temos unha rapaza que ten 3 fillos e non temos un espacio no que ela se poda encontrar cos 3 fillos. Ten que estar sempre pendiente de que súa nai a acolla na casa e acolla os 3 fillos. Podes pasar do tema, pero por outro lado tamén podes decir, carai, como facemos para que esta persona poida ter unha vida un pouco máis digna e poida desarrollar a súa maternidade dunha maneira máis normalizada? Porque está permanentemente, e está incapacitada por encima, está permanentemente pendente da voluntade de súa nai para poder ou non ver a seus fillos. Entonces, bueno, hai que velo con todo o que implica, que a impotencia de non poder facer máis ou que a posibilidade de decir, bueno, que podemos facer frente a isto? Porque realmente é un problema. Bueno, casos prácticos vos contar moitos, pero o tema que nos ocupa é a Gestalt e o que supón para o traballo. Eu pecharía desta maneira a primeira parte. Non sei se queredes comentar algo, se que vos queda algunha dúda, se queredes decirme algo que non entenderades, se vos parece o mellor un discurso moi abstracto, non sei. Nada. En fin. Sigo. Continúo. Sí, vale. Bueno, os preceptos, a segunda parte serían os preceptos... Perdón, que non lle dei tempo ao micro. Bueno, son Paula, son tamén traballadora social. Non te vexo, perdona. Bueno, que estou con móvil, estou con mala... Non te preocupes, perdona, dime. Mira, nada, a miña dúbida é a veces o que pasa cos equipos, que, bueno, tú comentabas antes que ti utilizabas un pouco como ferramenta pois persoal, pero que pasa, por exemplo, nos equipos, supoño que na Creba pois tedes tamén psicólogos e tal, si hai distintos enfoques metodolóxicos ou si vos poñedes de acordo en todos ter unha formación básica para enfocar un pouco os casos. Eso sería o ideal, pero o ideal poucas veces se dá. Pois con intentar conciliar, consensuar. Temos que facer traballo de consenso. Nós realmente creo que nos caracterizamos por ser personas que moitas veces dimos que perdemos moito tempo discutindo. Nos intentamos chegar a conclusións e o ideal sería que tuviéramos unha mesma formación hasta certo punto, porque así bebemos de distintas fontes. Eu teño compañeiras psicólogas que non teñen formación en Gestalt, entonces o que intentamos é consensuar, aplicar cada unha a experiencia personal, a experiencia profesional e os coñecementos e consensuar, e a veces nos equivocamos, lóxicamente, e outras veces acertamos, porque non é unha cuestión exacta, pero intentamos consensuar. É a única, eu hasta o momento é o único método que coñezo. Intentamos, a partir de agora, de que estamos traballando, nos levamos como equipo desde o ano 2017 facer unha formación similar e contrastar as formaciones que facemos por separado, pero que o que resulta ao final de todo é consensuar. Non sei se respondo á pregunta.
Sí, era eso. De que eu, por exemplo, efectos prácticos, eu traballo nun servicio que de información, por exemplo, no noso caso, que somos distintos profesionais, pero sí temos unha formación básica común. E, por exemplo, a hora de, o que distí, a hora de consensuar, claro, axuda moito, porque, claro, a hora de chegar a uns obxectivos e unha forma de traballo, incluso se son varias asociacións, pois que o usuario poda ter unha metodoloxía parecida independentemente de si está en Noia ou está en Lugo, por exemplo. Sí, Entón, sí, sí. era un pouco eso. Sí, básicamente é consensuar. De todas maneiras, eu creo que do que conozco eu, a xente non ten unha formación especialmente estructurada que vaya por unha liña determinada, sabes? Eu creo que, e nós como entidade social, que non somos unha entidade, entre comillas, oficial, a nós non nos quedan moitas veces máis remedio que seguir a pautas que nos mandan os equipos de saúde mental, sabes? Nós intentamos facer o noso traballo, pero moitas veces está claro que no noso traballo seguimos as propias pautas, pero a veces cos usuarios temos que seguir pautas que nos indican os psiquiatras e moitas veces non estamos de acordo e tamén o temos que consensuar cos equipos de saúde mental, según con quen che toque, pero bueno, aí xa entran as habilidades que temos que explotar para que as persoas entendan o que nos queremos facer e non convencelas, pero sí transmitir o que nos pensamos. Nos intentamos non poñernos en posiciones moi rígidas e non poñernos en posicións de, bueno, metémonos unhas con outras no sentido de que estamos poñéndonos moi tercas. Bueno, vamos a abrir a mente e escoitar o que nos di a outra persona. Intentamos ser un pouco eclépticas nese sentido. ¿Sí? Sí, gracias. Vale. Bueno, pues entonces vou a parte de... Teño que mirar a chuleta, porque a parte de preceptos básicos da terapia Gestalt, vou a ir enumerando e se queredes ides entrando a medida que vou dicindo, se hai algo que non vos queda claro ou que vos parece moi abstracto, decidesme, vale? O primeiro é vivir o presente. Entonces, o vivir o presente, e eso aplicado tamén aos usuarios, significa que temos que traballar e vivir co que temos neste momento. Nin o que pasou, nin o que vai a vir. Entonces, hai moitos, non sei vos, pero nós polo menos temos a moitos usuarios que siguen moi anclados no pasado, no que lles pasou fai 20 anos e como trataron na casa, os conflictos que tuvo ca muller, os conflictos que tuvo cos fillos, ou está claro que eso marca e eso forma parte da túa experiencia vital e da túa historia actual. Pero o importante realmente é o que estamos, o presente, o momento de agora mesmo, porque o pasado xa pasou, é incambiable, non podemos modificalo, e o futuro tampouco é modificable. O futuro é o que nos vai a... Non sabemos o que vai a pasar mañá, e máis en este tempo. Isto creo que o COVID foi unha cousa que nos enseñou moito, a darnos conta de que os planes de mañana son os planes de mañana que sabe Dios como serán. Vive aquí, o sea, unha das frases fundamentales da Gestalt é el aquí e agora. Digo en castellano porque a formación fixera en castellano, entonces as frases míticas salen en castellano. Vive aquí e agora, entonces vive o presente e vive aquí. Estás aquí, non estás na túa casa, non estás no centro de salud, non estás no psiquiátrico, estás aquí e dalle unha oportunidade a este lugar para que che sorprenda, para velo de outra maneira diferente, non te fagas unha composición de lugar de que este é un centro para persoas con enfermedade mental e que ti estás aquí porque eres unha persona con enfermedade mental e isto é parecido ao que facías no psiquiátrico de Conxo. Date a oportunidade de vivir o aquí e o agora. Experimenta o real, deixa de imaginar. Isto sobre todo podes aplicar ás persoas, ás familias, que hai moita tendencia, eu entendo, hai moita tendencia ás fantasías catastróficas. A la fantasía catastrófica de que va a pasar con mi hijo porque parece que sempre vai a pasar o peor, e ao final as cousas que pasan, é certo que sí que a veces son graves, pero a veces foi moito máis a nosa imaginación que a propia realidade. Entonces,
perdemos moita enerxía e moito optimismo e moita vitalidade pensando en cousas catastróficas que van a poder vir, imaginando e non vivindo o que realmente está pasando. Despois, eliminar os pensamentos innecesarios, observar e sentir. Normalmente estamos moi obsesionados a veces con racionalizalo todo e entendelo todo. Entonces, a veces, cando temos aos usuarios, as persoas usuarias diante de nós, danos moitísima máis información. A enerxía que nos está transmitindo, a posición corporal, a forma que ten de falar, o modo de falar, non o que nos di, o modo de falar, que a composición racional que nos estamos facendo nós. Deixamos pouco espacio para a intuición e para que o corpo se exprese e nos comunique o que nos quere comunicar. Porque cas palabras podese mentir, pero o corpo revela bastante máis. E iso creo que o sabemos todos por experiencia propia, sin facer ningún tipo de formación. Despois, expresar antes de manipular, explicar, xustificar ou xulgar. Isto a mí pásame moitas veces cos usuarios que teñen tendencia moitas veces a queren facer unha cousa que anteriormente se lles dixo que eles piden permiso, que iso xa é unha cousa, están acostumbrados a pedir permiso. Entonces nos estamos intentando quitar isto da cabeza e dicir que ti non tes que pedir permiso para facer nada, porque ti a mí non me tes que pedir permiso, ti tes que facer. Pero siguen con este tema de pedir permiso. Entonces, ti que queres facer? Porque para pedir permiso a veces, pois, digas cousas como intentando vendelas como algo, teño que facer isto, xustificándose, están xustificando. En vez de expresar directamente, mira, eu quero ir a casa de miña nai este fin de semana e quero comentalo contigo, porque eu sei que a veces ir a casa de miña nai pois me fai un pouco de daño. Ti que opinas? Ou como ves o tema? Expresar abertamente o que queremos e o que sentimos. E invítalos a eles a que o fagan, porque teñen un historial de solicitar permisos e de pedir as cousas a través de requiebros e de voltas para poder conseguilo, que aí están un pouco trabados. Non sei se vos pasa a vos cos vosos usuarios, eu creo que sí, porque eso facemos a maioría das persoas. Despois, non restrinxas o percatarte, entrégate ao desagrado, a dor, tal como o placer. É dicir, que non evitemos as emocións que nos pasan. A veces hai persoas que tenden ou que tendemos a evitar a dor porque creemos que non o podemos soportar e nos vamos por os cerros de Úbeda. E hai persoas que intentan evitar o placer porque parece que o placer en moitas culturas e en moitos tipos de educación se está penalizado, non? E iso tamén pásanos a nós e pásalle moitas veces tamén aos usuarios, que aparte de que teñan un problema xa de o que lle chaman históricamente a afectividade conxelada, porque a medicación e a propia enfermedade parece que anulan un pouco as emocións e sobre todo a expresión das emocións. Entonces, bueno, invítalos a que teñan invítalos a que experimenten os sentimentos que teñen, rexistrar os sentimentos que teñen e experimentalos. E nós neste sentido temos que facer moito fincapé, porque xa vos digo que teñen moi anuladas, tanto pola medicación como pola enfermedade, a expresividade, a afectividade, a emoción. Están como conxelados. Non sei se conocedes a persoas con enfermedade mental, pero bueno, a veces a expresión facial xa indica así moita conxelación. Entonces, invitámolos a que expresen as emocións, primeiro que as rexistren e despois a que se expresen. Despois, unha parte que é clave na Gestalt, e iso eu aplico máis hacia... Primeiro tuve que aplicar a min mesma para despois traspasalo ao tema laboral, non é que responsabilizarse cada un do que fai. E o tema da responsabilidade a veces é moi complicado de explicar porque a xente tende a identificar responsabilidade con culpabilidade.
Por exemplo, cando ti lle asignas a un traballador, cando ti lle asignas, non, cando o equipo técnico asigna a un traballador por consenso co traballador unha serie de funcións, dixe, vale, ti eres responsable de isto. E entonces a pregunta é, pero que pasa? Que se isto funciona mal é culpa miña. Non é culpa túa, é responsabilidade túa de que este proceso vaya para adiante. Entonces ti tens que facer un seguimento deste proceso para que este proceso se leve a cabo pois satisfactoriamente. Se no camiño hai algunha interrupción, terás que decir ou intentar solventalo ou pedir axuda para solventalo. Entonces, facernos responsables. E cando digo facernos responsables, eu creo que temos tendencia, polo menos eu, a decir que non teño tempo de facer isto. Vale, non teño tempo de facer isto, pois o mellor estou facendo unha mala distribución do tempo. Está claro que temos poucos recursos, está claro que temos moita burocracia, está claro que temos moitos usuarios, pero tamén hai unha parte personal na que eu podo tomar o poder de decidir como uso o meu tempo. E na medida en que me responsabilizo, tomo poder. Responsabilizarse non é culpabilizarse, é tomar poder para decidir quero facer isto desta maneira ou desta outra. E iso vaime supoñer unha forma de empoderamiento, porque digo, non todo depende do externo, non todo depende da administración pública, non todo depende do superestrés dos usuarios, depende tamén de como eu organizo este tempo. Este concepto gustaríame que quedara moi clariño porque é super importante. Entonces, se tedes algunha dúda, algún resquicio de algo que vos chirría, que non vos acaba de cadrar, decídemo, vale, para poder falalo, porque é moi difícil que a xente que nos responsabilicemos do que facemos. Eu teño escoitado moitas veces, non é que non podo facer isto, pois porque non teño mecanismos para coordinarme. Bueno, e que fixestes ti para facer unha boa coordinación? Falastes con as persoas necesarias para a coordinación ou xa te destes por vencido de principio? Que fas ti para conseguir o teu obxectivo? Porque moitas veces estamos na postura infantil de espero que todo me veña dado de fora. E está claro que hai cosas que teñen que vir de fora, pero en que medida eu estou facendo algo apropiado para que esta situación se modifique? Por exemplo, eu queixome moitísimas veces, son a primeira en queixarme, da falta de coordinación con determinadas unidades. Bueno, pois ao mellor teño que, se para min é tan importante, ao mellor teño que facer algo máis para conseguir esa coordinación. E para facer esa coordinación, busquei todas as alternativas, vale, pois vou a seguir buscando alternativas. Porque mentras me queixe, para min é que sigue sendo importante facer este tipo de coordinación. Pois vou a buscar alternativas. Pois ahora a última alternativa que pensei foi en falar coa persona que me teño que coordinar e dicirlle, realmente ti consideras que é adecuada a coordinación ou consideras que non o é? Porque se consideras que é adecuado, vamos a intentar facer da maneira posible para que nos coordinemos. Pero se ti non crees na coordinación, entonces buscamos outra cousa. Non sei se me... Sí? Fe, me sí? Porque... Sí? Vale, entonces, isto pareceme moi importante tamén de cara aos usuarios. Os usuarios, sobre todo en saúde mental, eu estou facendo ahora un curso a través da Federación de Saúde Mental de Castela e León, os usuarios sempre tomamos, durante moitos anos, houve unha dinámica de traballo cas persoas con enfermidade mental na que eles non tiñan capacidade de decisión. E cando a xente deixa de ter oportunidade de decidir, acaba por non saber decidir ou por non querer decidir. Entonces, a capacidade de decisión está moi anulada nas persoas con enfermedade mental. Que pasa? No momento en que lle dis, decide ti, caeselles o mundo encima, porque para eles decidir é algo no que non están entrenados. Entonces, hai que partir da base de decir, o principal protagonista do teu proceso de recuperación eres ti. Que queres facer co teu proceso de recuperación? E aquí vamos a escoitar cousas que non nos gustan oír, porque podemos escoitar eu quero seguir como estou, eu non quero traballar, eu non quero facer nada máis na casa, eu quero irme para unha residencia.
non quero que me coiden, e decir, vale, pero por que esta persona chegou a este punto? Por que non se quere, estáse dando conta do que perde o deixar que outras persoas decidan por el, o ter un horario totalmente esquematizado, o vivir nun sitio onde ten uns horarios restringidos, ten unhas ubicacións restringidas, axudarlle as persoas a responsabilizarse e enseñarles a parte, como diría eu, a parte satisfactoria que ten o decidir, a libertad que supón poder decidir. E isto de verdad que nas persoas con enfermedade mental está super anulado. E eu creo que hai outros colectivos que tamén o está, colectivos que sempre foron moi discriminados, moi estigmatizados, moi vapuleados, que realmente que les costa decidir. E a veces cando deciden mal. Deciden mal, e digo deciden mal desde puntos de vista objetivos, a veces deciden mal desde puntos de vista subjetivos, pero teñen que aprender a decidir e a veces para aprender a decidir teñen que equivocarse nas decisións. E, bueno, o tema da responsabilidade eu achacaría o máis, intentaría non achacalo, pero focalizalo máis hacia os profesionais, responsabilizarme do traballo que fago e deixar de poñela a queixa no externo, porque está claro que o externo sí que nos imposibilita. Pero vamos a ver que é o que podemos facer nós. E iso é unha forma tamén de empoderarse, de decir, non todo depende do outro, tamén depende de min. E, evidentemente, non asimilar culpabilidade con responsabilidade, que é super fácil que a xente entre nesa dinámica. E, por último, aceptación. Aceptar ser como eres. Acepta que eu son unha persona con maior facilidade para redactar un texto mellor que para ir a un concello a falar con un alcalde, porque non son especialmente hábil para falar cos políticos, ou non son especialmente hábil para falar cos psiquiatras, pero si resulta que podo facer moi boa coordinación ou moi bo traballo cas nais das persoas usuarias. Entonces, pois, acepto as miñas limitacións, aceptar o límite personal, aceptar o límite e tamén recoñecer o valor, porque moitas veces por falsa humildade non recoñecemos o valor e realmente sí que temos moitos valores. Entonces, ver en que son boa, en que son mellor, en que mellor facer que é mellor que faga eu ou mellor que faga unha compañeira. Eu, por exemplo, pásame moitísimas veces e gracias a que teño un equipo de traballo que podo facelo, pero hai persoas que me resultan moi complicadas de traballar con elas, usuarios especialmente complicados, ou familias que me resultan especialmente complicadas. Entonces, digo, bueno, non podo falar con esta persona agora. E se falo, sei que non vou a facer unha atención adecuada, non vou facer unha atención limpia. Por favor, fala ti. A veces dime que sí, mayoritariamente dime que sí. E, bueno, dicir, bueno, que me pasa a min para ter tanta dificultad con este usuario? Porque non teño dificultad, tengo que trabajar con este usuario como se non pasara nada. Non, sí que pasa. Bueno, pois vou a explorar un pouquiño que é o que pasa con el e por que me pon tan nerviosa e por que non son capaz de traballar con el. E na medida en que non o dou superado, pedirlle a un compañeiro que o faga, pero tamén facerme cargo do que me está pasando a min. E habrá persoas que seamos incapaces de traballar con elas polo que sea, pero polo menos tomar conciencia deso. A terapia Gestalt céntrase moito tamén no tomar conciencia. E iso ten moito que ver tamén ca saúde mental, porque un dos maiores problemas que nos atopamos que as persoas con enfermedade mental é a falta de conciencia de enfermedade. Cando encontras unha persona que ten falta de enfermedade é moi difícil traballar con eles porque se non teñen conciencia de enfermedade non teñen conciencia de que teñen que facer nada para recuperarse. E eles están convencidos de que están ben e aí non hai nada que facer. Non hai ningún tipo de rehabilitación posible, non hai tipo de tratamento posible, non hai posibilidade de nada. Entonces, traballar a conciencia de enfermedade nas persoas con enfermedade mental é complicado. Exixe moito tempo, moita atención
E traballar a conciencia de un mismo tamén é moi complicado, porque na medida en que nos conocemos a nos mismos, vemos moitas luces e moitas sombras. E ver a sombra a veces non é especialmente agradable. Vemos cousas de nós que decimos, imposible que eu sea así. Pois sí, sí que somos así. E aceptar eso, aceptar esa parte de sombra. Decía Peirce, que é un dos fundadores da terapia Gestalt, que somos mitad hijos de Dios, mitad hijos de puta. Entonces, bueno, pues sí, que somos mitad hijos de Dios e mitad hijos de puta. Temos unha parte moi positiva e temos outra parte que non é tan positiva, pero está aí. E en algún momento nos sirveu para algo. Entonces non hai que despreciala porque sí, simplemente hai que recoñecela para que non nos asalte en algún momento de sorpresa. Porque se non temos, por exemplo, se non temos recoñecida a ira, de repente a ira vai nos asaltar en un momento determinado e non vamos a ser capaces de controlalo. Seguidesme. Hola. Continúo. Bueno, vale. Hai por aquí dúas intervencións, non sei se... Sí. Alguén, Nerea, queres empezar por orde? Vale, hola. Hola. Bueno, en primeiro lugar, grazas pola tua exposición, me parece unha mensaxe moi empoderante e moi necesaria e bueno, gustoume un montón. E logo a pregunta que puxen polo chat, podedela ler vos, bueno, a leo eu, que é tanto para ti como para Ana, que pensades de incluir a figura de supervisión na profesión do traballo social? Ana, eu non sei. Contesto eu? A mí pareceme... Veña. Eu non escoitei a Ana, non sei se vos sí. Non me escoitades? Me escoitades agora? Agora sí. Non sei que lle pasa, que se me vai e se me ven a cobertura, non me pasa a miúdo, pero non sei que lle pasa. Me escoitades? Sí. Vale. Sí, contesta, Coba, si queres. Eu teño unha dúda con respecto a supervisión de... A que te refires, Nerea, concretamente? Un supervisor de traballo social ou un supervisor... Eu fixen supervisión de gestáltica para temas laborais. E foime de moita axuda, pero o ideal probablemente sería un supervisor que sea traballador social que teña formación en Gestalt. Para que a una... Non sei se te refires concretamente a eso, para que a una as dúas disciplinas, que conozca o campo do traballo social e que conozca o campo da Gestalt. Referíaste a eso, Nerea? Era un pouco que ti me quixeras contar, non? O que é a figura de supervisión, como temos entendido na Gestalt neste caso, pero tamén esa figura dentro da propia profesión, dentro da intervención social, non? Independentemente da Gestalt neste caso. Pero, bueno, era un pouco que pensabas ti sobre isto, non? A min creo que, a min parece fundamental. Eu creo que ter unha persona, un supervisor, pero tanto en psicología como en traballo social, como sobre todo en profesións nas que estamos tan en contacto con persoas vulnerables, tan en contacto con situaciones difíciles e tan en contacto con situaciones moi reais, que non estamos falando de... Nós habitualmente non falamos do número... Falamos de cousas moi importantes na vida das persoas, que se o tomamos con un poquinho de empatía, pasan factura. Eu sí creo que sería interesantísimo facer unha figura dun supervisor. En terapia Gestalt, todos os terapeutas Gestalt teñen fan supervisión de casos, porque, bueno, estamos traballando con xente e é moi importante que podamos chequear con outras persoas o que estamos facendo e que nos digan, oye, pois a mellor aquí estás te equivocando, ou mellor por aquí poderías ir por outra liña. Pero non como un colega que nos está dando unha perspectiva, sino como unha persona formada tanto en traballo social como en Gestalt, para que nos faga certa supervisión. A min pareceme fundamental, sí. Pareceme en este momento que non sei hasta que punto pode ser posible, pero para min sería fantástico.
Pois, gracias, Cova. Non sei se, Ana, queres decir algo. Eu penso que sí, e ademais que eu creo que hai outras profesións, como por exemplo a psicología, na que está como super afincado esta figura de supervisor e parece imposible que unha persoa exerza como psicóloga ou sin ter supervisión non periódica e, sin embargo, o traballo social pois está como máis esquecida esta figura. E eu penso que tens que estar revisitándote constantemente porque estás traballando con realidades que están cambiando constantemente y personas que están cambiando constantemente y entonces sin querer ti volves a tu zona de confort. Todas as persoas volvemos a nosa zona de confort e necesitas a alguén que esté permanentemente sacándote de esa zona de confort e te dé outras perspectivas, porque si no, eu penso que te estancas un pouco. Voy a intervenir, si me deja. Espera que me pongo cara. Perdón, para non esquecerme, había outra pregunta por aquí, Miguel, sí. Sí, ¿me escucháis? Sí. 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 A Sí. ver, yo lo que quería decir, el tema de supervisión, yo la considero imprescindible. Ojalá ahora cuando el trabajo social se haga sanitario, si es que se llega a hacer una vez por todas, nos pongan tipo EIR, ¿no? Como tienen el PIR, psicología, pero bueno, no sé si va a llegar. No sé, comparando, no sé, por ejemplo, terapia ocupacional, no sé si tiene esa formación específica. Creo que no, tampoco, ¿no? Siendo profesión sanitaria. Entonces no sé si nos llegará algún día también. Y ya no supervisión, pero yo lo que intento, ahora me tocó trabajar, estoy trabajando en agudos en Junqueiro y me tocó psiquiatría, bueno, porque el servicio de trabajo social, al fin y al cabo, nadie quiere estar en salud mental. Y la cosa es que hasta ahora estaban haciendo estadillos, siempre, todas las mañanas. No es una supervisión, ¿no? Pero bueno, al menos comentamos los casos más difíciles, ¿no? Al fin y al cabo. Y sí que noto que no gusta mucho el tema de compartir casos, el tema de expresar cómo lo enfocas tú. Yo lo considero básico, es que es mi perspectiva, darme vuestra opinión, ¿no? De cómo lo enfocáis vosotros, porque se te ocurren más recursos, otra cosa. O sea, cuesta en ese sentido. O sea, y con la excusa de reuniones de 5, ahora ya no se pueden hacer los estadillos. Entonces, hasta se redujeron ahora, en vez de antes, hasta ahora estaban todos los días y se redujeron a 3 días a la semana y alternando gente. Bueno, ya no digo supervisión, que ahora mismo a lo mejor no es viable de golpe, pero ya esos simples estadillos no suele gustar, vamos, y yo lo considero básico. Nosotros tenemos una reunión en nuestro trabajo. No, esto no tiene que ver tanto con la supervisión. Yo pensé que cuando hablabais de supervisión os referíais concretamente a la supervisión del trabajo social. Sí, claro. Claro, pero nosotros lo que tenemos, yo tengo con mis compañeras pues digo compañeras porque somos todas mujeres. Con mis compañeras de trabajo tenemos una reunión semanal para hablar de todos los casos que tenemos. Y es que totalmente imprescindible. Sin esto, nosotros es que no hacemos nada porque es que si no estamos totalmente perdidos. Es inconcebible para nosotros decir, no tenemos estadillo. La semana que no tenemos estadillo porque se lió algo y no pudimos tenerlo, porque cuadra el festivo o por el motivo que sea, esa semana estamos todos un poco tontos porque no sabemos qué pasó con este usuario, qué no pasó. La coordinación, la información tiene que fluir y en salud mental muchísimo más, porque es que si no, el nivel de confusión que tienen ellos y el nivel de confusión que puede generar que un trabajador diga una cosa, que otro trabajador diga otra, que no vayamos en la misma línea de cara hacia los usuarios, eso no, yo creo que les perjudica. Es mejor que se queden en casa. Y bueno, y en salud mental os doy la impresión, bueno, también hablando de cómo no nos tienen en cuenta en salud mental todavía. O sea, sí que el trabajador social hace... ¿A los trabajadores sociales? Te digo yo, en la unidad y Sergas, vamos, lo que respiro ahora mismo, que en los estadillos diarios, o sea, con psiquiatría y con psicología, realmente quien lleva la voz cantante, los jefes ahí, los amos, son los psiquiatras. Sí, y, los psiquiatras. Sigue siendo biologicista el enfoque, o sea, es que no cambia nada. Sí, no es verdad. Es una dependencia, nunca te van a decir, valora la situación sociofamiliar de este caso.
Pero la entregas tú, pero Hombre, mira, claro, me busco yo la vida y voy a la habitación, pero te miran mal. Es que ¿qué? No, yo eso, por ejemplo, yo hice prácticas en psiquiatría en agudos aquí en Santiago y vale, es verdad que tenemos una corriente en salud mental pues muy biologicista, quien marca la pauta es el psiquiatra, pero bueno, afortunadamente nosotros estamos coincidiendo, ahora están viniendo remesas de psiquiatras nuevos al Hospital de Conxo y es gente con la que se puede dialogar, gente que nos escucha, gente a la que escuchamos y también el enfoque que nosotros le damos es, a mí hasta cierto punto, hasta cierto punto no, yo sí considero importante que me escuchen o no, pero yo sé que lo que tengo que decir es importante y lo digo. Después lo que hagan con la información ya no depende de mí. Yo lo voy a poner encima de la mesa. ¿Lo quieres tomar en cuenta? No, tómalo. ¿Qué pasa? Que al final, si no se hace un trabajo coordinado, la persona más perjudicada acaba siendo el usuario. De todas maneras, yo sí te digo que últimamente los últimos psiquiatras que están viniendo y las psicólogas, los últimos que están viniendo con nosotros, tenemos una relación de mucha coordinación y muy cordial. No sé, no sé. Pero sí, está claro que es una tendencia biologicista y médica y bueno, pero bueno, es lo que hay. Pero eu creo que eu tamén empecé nunha unidade de agudos. Eu creo que temos en común eso, porque na unidade de agudos é moi super importante o tema dos estadillos e eu creo que te queda super grabado para sempre. O sea, unha vez que faz ese traballo xa non o esqueces nunca. Pero eu outro día estaba escoitando tamén unha webinar sobre saúde mental, pero en Latinoamérica, y decía un dos ponentes que as traballadoras sociais estamos aí para molestar, ¿no? Que cando ves a cara do psiquiatra ou do psicólogo que está como mirando como máis molesto, é que estás facendo ben o teu traballo. Por que decía isto? Porque sempre das o contrapunto de outra perspectiva, ¿no? Ante a perspectiva máis biologicista da psiquiatría máis clásica, a traballadora social chega para decir, no, mira, pero es que esta persona, ademais, ten estas cousas fora, eu quero vos contar tamén o que pasou. E entonces aí estás dando ese punto de contrapunto respecto a pauta biologicista que é mayoritaria, estás molestando e estás facendo ben o teu traballo. Penso, Pero ademais hai outra cousa, nos movémonos como traballadores sociales, movémonos nun ámbito moi obxectivable, moi real. Entonces, é imprescindible a información que nos lle podemos aportar, porque nos aportamos unha información social, familiar e económica que é totalmente, vai totalmente asociada á progresión do usuario. Entonces, a nosa información é vital. É vital, porque en moitos casos, por exemplo, na xente de agudos, moitas veces sempre poñen a disculpa de que non é un tema clínico, que é un tema social. Bueno, pois para que sepas que é un tema social, evidentemente, tes que ter a información social, e esa información témola nós. Entonces, eu creo que a cuestión é de seguir dándolle a importancia que temos, e somos unha parte, para min, non estou facendo apoloxía do traballo social así en modo excesivo, pero somos moi importantes para as persoas con enfermedade mental, entre outras cousas, porque as persoas con enfermedade mental, e perdonade que vaya por aí, porque o mellor sona un pouco regular, pero as persoas que teñen problemas de saúde mental suelen estar por debaixo do umbral da pobreza, mayoritariamente. Entonces, inevitablemente van a estar vinculados aos servicios sociais. Desgraciadamente para eles, o colectivo co que traballamos está super vinculado a nós. Entonces, a nosa información a min pareceme imprescindible. E de verdad, é certo que unha vez fixeme unha pregunta a un psiquiatra con respecto a un usuario e eu creo que puxen cara de tonta porque dixen, pero me está preguntando a mí. Entonces, como traballadora, pois sí, é importante a información que damos. A min pareceme vital. Non sei, quedame unha terceira parte, pero saben que son as 6:10 e quédame os mecanismos de defensa, pero bueno.
Aí lo dejamos. É unha parte importante dos mecanismos de Oh, defensa. sí, sí, pero bueno, como, non sei, podo enumeralos, non? Pero bueno, eu creo que, como que, non sei, son as, non sei, vos decidide vos, eu non teño interés especial en decilos, nin non decilos. Moderadora, decide. Non sei, como que irades. Eu quedei moito dándolle voltas de todo que contaches. Que perdemos de novo un pouquiño, Ana. Non son eu sola que escoito mal, non o sei, Ana? No, eu non oio, Non. No se escucha bien nada. Ana, non sei se Moitas escoitas. cousas, pero a primeira, sobre todo, o de cando falabas ao principio de que a veces non é posible intervir e a frustración. Perdón, lo sinto moitísimo. Posible intervir, o sea, é algo que me quedou. Non te entendín, Ana. Eu non puiden seguir o discurso. Non sei se nos escoita, Ana, ahora mesmo ou non. Bueno, mentras non nos escoita, aquí alguén apuntaba no chat que decía, non sei se queres falar, non sei quen eres, que seguíamos anclados nun modelo médico rehabilitador, onde o traballador social ten que estar presente e concienciado sobre a situación social que rodea a persoa ata que lle demos o salto a un modelo biopsicosocial. Hola, Ana, de novo. Ana? Ana. Hola, non sei se nos escoitas, Ana. Perdón, sinto moitísimo, mas me dame moitísima rabia. Sí. Hola? Pois Me escoitade? agora sí, pero ata agora pouquiño. Vale. Cambiei de sitio, a ver se teño aquí mellor cobertura. Parece que un pouco mellor, sí. Vale. Perdoade. Nada. Creo que a última intervención túa, Ana, non chegamos a escoitala moi ben. Nada, pois que me quedei aí dándolle voltas cando Coba falaba da parte de cando a veces non se pode intervir, non? Que iso é algo que a mí me crea moitísima frustración e me costa moitísimo de aceptar. E tamén quedeime moito coa parte da responsabilidade, porque a veces chegas a un punto de esgotamento de, bueno, pues que non se pode facer nada. Está moi relacionado, penso, de non intervir ou non responsabilizarte, non? E como un conflito profesional que está continuamente batendo un contra outro, non sabes ata que punto, cando parar ou cando deixar ou cando non facer unha chamada máis por si. E si, do que contabas ao principio. Pero bueno, eu aí, insisto, eu teño a suerte de contar con un equipo moi bo desde o meu punto de vista, porque estas cousas contrastámolas, falámolas e non hai nada definitivo. Bueno, polo menos no caso que estaba pensando eu de non intervir, non? É un tema que, de feito, eu teño pesadillas con ese caso. É un tema que bueno, que vemos que hai unha persona que se está arruinando e non hai posibilidade de facer absolutamente nada. Entonces decimos, bueno, pois o mellor é que teñamos que facer unha intervención. Que implica unha intervención? Pois o mellor solicitar unha incapacitación. Hasta que punto? Xa solicitamos. A incapacitación veu denegada. Entonces, seguimos sabendo que esta situación vai acabar en algo, eu creo que vai acabar en unha tragedia, pero que a persona elixe vivir desa maneira. Ela, dentro da enfermedade mental, ten unha parte dela mesma que hai que respetar tamén e ela elixe vivir así. Entonces,
pois teño que soster eso, que aguantarme con isto e decir, bueno, pois ela decide vivir así, ofrecemoslle axuda, nós temos as portas abertas no momento en que queira vir, que veña, no momento en que veamos que a cousa se dispara, pois o mellor podemos volver a facer un intento de intervención, pero de momento é totalmente inaccesible. E sí, pero bueno, a Gestalt tamén a mí me axuda a sostener esa frustración en maior ou menor medida. Non quere dicir que a frustración sea nula, é que o grado de frustración non é tan grande como podía ser fai uns anos. Bueno, eu, polo que te escoito, me dá unha sensación de que un pouco 50-50, non? Que a Gestalt aporta a hora de saber como posicionarte, como relacionarte coa outra persona a que lle estás prestando un servicio, pero tamén te axuda a ti mesma a comprenderte e a estar que era un pouco como iniciaba eu a presentación inicial, non? A como curarte a ti mesma, non? A como, Sí, pero como quererte, el como orden, aceptarte, non? el orden es, empiezas por ti y eso extrapolas. Es al revés. El orden es otro. Al revés, sí. Pero vai, o sea, eso por eso contaba ao principio, que é como inseparable unha cousa da outra, non? É como moi... E non necesariamente ten por que ser separable. Non somos outra teoría, non, como decilo, outro principio da Gestalt é que non somos compartimentos estancos, non somos personas non somos partes superpostas, somos un todo. Entonces, se eu como persona teño unha formación determinada, por exemplo, se teño formación en Excel, eu podo facer unhos cuadros de Excel para organizar o traballo maravillosamente. Entonces, é todo extrapolable, todo nos enriquece, bueno, todo non, pero hai moitas cousas que sí nos enriquecen e que nos axudan a traballar mellor. Pois non sei se os que quedades por aí queredes decir algo máis, queredes facer algunha achega, algunha pregunta, animados a contar algo ou non. Non sei no chat se hai algo máis por aí. Non. Nerea, ti animaste a... Bueno, quería darlle espazo ás compañeiras para que falaran e, bueno, fixen a miña pregunta. E nada, que estou moi de acordo no que se falou hoxe aquí, que como conter, non, as emocións da persoa que temos diante se non somos capaces de conter as nosas propias emocións. Considero de vital importancia, non, este autocoñecemento, reciclaxe para traballarse, non, para poder traballar. E nada, que moitas gracias, Cova, por estar hoxe aquí e ademais que penso que son ese tipo de cousas das que creo que a esencia do traballo social moitas veces, non? A intervención coa persoa que temos diante e ás veces parece que esta esencia se diluye co tempo e é unha pena, non? Penso que tamén é algo que debe de ter moitísimo peso nas universidades, en fomentar ferramentas como profesionais, ferramentas tamén comunicativas, habilidades, bueno, ser capaces, non, de coñecer os nosos mecanismos e avanzar, non, e potenciar as nosas partes máis sanas, como decía Cova. Penso que é fundamental. Isto creo que é a esencia e o máis bonito da nosa profesión, porque a nosa profesión é preciosa precisamente por isto, porque estamos ao carón das persoas que máis o necesitan e somos unha figura clave para isto e non perder isto. Así que nada, pouco máis que contar. Pois eu tamén quería, para finalizar, a todas as persoas que participades e eu me gustaría que no cole se seguiran líneas de traballo como estas, porque creo que o noso traballo, inda que estemos na parte máis administrativa, máis binomio recurso, máis
prestación, o noso traballo non é inocuo, non é inocua a nosa relación coas persoas, nin a relación que as persoas nos provocan nos. Entonces, como hai que telo presente sempre, non podes perderte no... E ademais que traballamos con moitísimos, tamén falaba antes do tema das incapacitacións, que traballamos con moitísimos dilemas éticos, con moitísimos temas super delicados, e é moi importante estar revisitándonos. E moitísimas gracias a Cova, xa eu xa dou por rematado. Gracias a vos. Casi non te escoitamos, me parece, últimamente. A min? Sí, A min? agora sí. Porque me alonsei moito do ordenador, que me vexe demasiado. Nada, pois nada, moitas gracias a vos por darme esta oportunidade, porque, bueno, a min o tema da Gestalt é un tema que me apasiona. O tema do traballo social é algo que levo 20 anos e volvo a reapasionarme co tema do traballo social, porque eu tiña un pouco máis, así, un pouco máis de lado. Entonces, a parte teórica, digamos, a parte máis esencial. Nada, moitísimas gracias por contar conmigo e encantada de poder participar en estas cousas. Vale. Gracias a ti. Bueno. Moi ben. Bicos Gracias. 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 Chao, chao. Boa tarde. Chao. ¿Y esto?